Procurei nadar melhor do que as doce que tenho contra o chefe com novos critérios gerados, o sindicato de Xoé. É difícil, porque sempre me enrolo. Por outra banda, pero que me vale esta comparecencia de nuevo. Tendré que trabajar en la cultura de tomar alimentos tóxicos. E todos os medios son a información que é o contido e o obxecto desta comparecencia miña en roda de prensa. Trátase da decisión adoptada respecto da situación do compañeiro diputado David Fernández Calviño. A decisión tomada por el mesmo, como é lógico, porque da súa incumbencia personal hai que respetar a liberdade de decisión personal nestes casos, pero de acordo co a posición fixada pola dirección a Comisión Permanente de Anova na sesión do pasado sábado, despois consultada por David coa militancia de Ourense, como corresponde a nosa maneira de proceder da participación das bases nos procesos de decisión importantes, e tamén despois cos membros do Grupo Parlamentar da Alternativa Galega de Esquerda, dado que se trata dun escano e un diputado que forma parte do Grupo Parlamentar desta coalición electoral. E iso que vos quero informar escuetamente. Eu a veces nestas minhas comparecencias perdo de vista que non estou, como estive moitos anos, en sesións de diálogo cos estudantes nas sesións de aulas que houve durante tres lustros na Facultad de Xornalismo. Entón falo como se estuvese nunha sesión de clase. Non? E esquezo que non estou aí. Estou entre traballadores dos medios de comunicación que veñen aquí a realizar o seu labor e despois a pasalo aos medios que, bueno, pois, utilizan ese material que vos recolledes da maneira que os medios ou as súas direccións ou as empresas mediáticas correspondente deciden ou lles parece que lles interesa. E a veces tamén esquezo que no contexto no que estamos. É dicir, unha forza política que está tentando contribuir a que haxa nesta sociedade un proceso de creva democrática con un réxime que decimos que está en descomposición, putrefacto. E a veces esquecemos que non só ese poder político está en descomposición, sino que tamén están os poderes mediáticos. Eu sabedes que son moi amigo de Ramonet desde hai decenios, e aparte de ter medido casi todas as súas obras, temos falado moito, e sobre todo teño escoitado moito. Pero tamén Armand Materaz, por exemplo, ou un gran xornalista brasileiro que escribiu un libro delicioso, pero tremendo, que sobre ética e xornalismo. ¿Verdad? Bueno, pois, como non me resisto de todas maneras contra o que acabo de decir, pois, operar un pouco como se estivese nunha sesión de clase práctica, quero empezar mencionando dúas noticias moi recientes destes días que un pouco indican o contexto no que estamos, non? A primeira delas saltou coido que, polo menos me ouvina a través dos informativos da cadea de televisión A Sexta, trátase dunha rapaza, unha muller nova, estudiante de piano, pianista que se dá concertos, que está procesada, e tamén os seus pais, pois denuncia unha veciña porque molestaba o piano, aínda que insonorizaron, etc.
e para o que o fiscal pide 7 anos. Ou seña, estamos nunha situación en que un estudiante de piano que vive nunha vivenda que non foi nin insonorizada, que as paredes son como a pel de fumar, pero que ou estudia o piano ou renuncia a súa carreira, poda toparse con unha veciña absolutamente maniática, denuncie e que acabe sendo procesada e que o fiscal pida. Ou seña, a víctima, non aínda condenada, pero sí co risco de ser condenada a 7 anos de prisión por eso. A segunda, tamén, nos medios, saltou, sobre todo a Antoxia, e quero recordar que na miña anterior comparecencia, o martes da semana pasada, hubo unha de vos que me preguntou por a decisión ou intención do Ministerio Español de Educación a respecto das becas Erasmus, de reducilas ou eliminalas por falta de financiamento, e acaba de salir a Unión Europea dicindo que mentira, que a Unión Europea está incrementando os fondos, que o ministro Bert mentiu e incluso utilizou a palabra basura para o que ele dixera. Bueno, a dirección de ANOVA, de acordo con David Fernández Carviño, pois o sábado, pois decidiu que había que zanxar a situación que estaba creada, non por ningún problema que incumbise, atinxise a David Fernández Carviño, non porque estuvésemos fora da legalidade, sino porque o contexto acabará sendo dunha situación de asedio tan terrorífica que impedía incluso, pois, ni siquiera informar verazmente ou levar adiante o proceso de xestión do problema que xurdiu no seu momento con unha membro da candidatura de Ourense en condición razonablemente de serenidade e así sucesivamente. Ante eso, pois entón, David Fernández Calviño, e digo, conforme ás pautas que marcou a dirección da ANOVA en canto a que podía o que podía escoller para a súa marxe de decisión e que outras opcións posibles en cambio se descartaban, e despois, insisto, de faltratalo coa militancia da Nova Ourense e no grupo parlamentar de onte, decidiu renunciar ao escano e optar polo que eu mesmo lle dixera xa na primavera, cando todo isto era unha hipótese, quero decir, a posibilidade de que tuvese unha ocasión, unha oportunidade de reanudar a súa carreira científica, que aquí non podía reanudar pola política da Xunta, de que a carreira profesional, sobre todo cando son profesións de calidade, como é, por exemplo, a investigación científica, e nun eido como a edafoloxía, nun país onde se queiman os montes e se degradan os solos cada ano, e hai marés negras pero de cinza dos montes queimados que se acaban con marisco de concha, que era primordial. Eu sempre pensei que debe facerse así. Naquel contexto non parecía que houvese ningún problema. Se pensase que podía haber algún problema ou houvese elementos do xido pensar que podía haber, David podía ter tomado a súa decisión de se optaba ou non a ese posto de investigación en Copenhague antes de que se realizase, pois, o proceso do concurso, daquela el tiña que optar en si presentaba a súa solicitude ou non, pero todo era unha hipótese, podían darlle ou non, pero se antes de a resolución da cuestión houvese dados que implicasen que había seguramente un problema,
na coalición, pois entón David, como me dixo ainda reiteradamente os días pasados, teria renunciado, teria adiado a continuación da súa carreira científica precisamente para non contribuir a un problema que non quería causar. Pero como eso non foi así, pois resulta que él gañou o concurso porque ten un currículo moi importante. A proposta de que se incorporase esa equipa en Copenhague veu da equipa da Universidade Sueca na que estivo 2 anos facendo estudios de posgrado, sabedes que doctor. E a equipa, ademais, pois foi configurada como pluridimensional, como se traballa nas universidades serias, no centro de investigación serios, tamén aquí en Galicia, con todas as dificultades, pero procurase facer así. Precisamente foi escollido porque él, a súa especialización específica cubre unha das elementos da estrutura da equipa para que funcione. Dado eso, si renunciaba a participar no equipo, si se saía do equipo, creaba un problema de equipo, e además un problema que podía ser grave porque non podían sustituílo de momento, por lo menos de momento, non estaba previsto, e a equipa podía perder a financiamento dado polo goberno do Estado danés para ese proxecto. Imaginadevos, poñedevos na pel, eu sí que me poño, dunha persona que asistiu para a situación de David Eiquí, con toda o acoso desencadeado por algún grupo mediático, afortunadamente a maior parte dos xornalistas comportáronse dunha maneira moi, moi, moi profesional e éticamente moi loable, e eu quero agradecelo, pero non así algúns, e non así algún grupo mediático, que desencadeou unha caza e captura, unha especie de ofensiva, non por outro motivo, máis que para intentar degradar a percepción que ten até agora a cidadanía de como actúa e que valores defende tanto a Alternativa Galega de Esquerda canto a propia ANOVA ou Esquerda Unida. E esta é a razón pola que entón se tomou esa decisión. E xa quero aclarar que así como na semana pasada eu dixen que defendín a compatibilidade, esa compatibilidade era de carácter provisorio. É dicir, na situación que se abriu, intentamos xestionar o problema para poder chegar a convencer a persona de Ourense, que todos sabemos, de que había uns acordos, os acordos que foron a base normativa da coalición que establecían o que nos pensábamos que se iba a aplicar. E así como en esa coalición nas listas aplicouse o sistema de paridade en canto ás cabeceiras de lista, primeiro das dúas circunscripcións nas que había máis probabilidades de obter escanos, Coruña e Pontevedra, e logo nas outras dúas en que había menos probabilidades, e a partir de aí, cremallera, como se di, o acordo era que unha vez celebradas as eleccións, os resultados que se desen en canto a composición interna do grupo parlamentario, calquer mutación que houvese, por exemplo, por falecemento de alguén, por enfermedade de longa duración, por calquer motivo, debería ser reemplazado de maneira que se mantivese a composición resultante das urnas. O problema foi que unha persona determinada, que ademais participara, non só era candidata e coñecía as normas das que se dotara a coalición, sino que ademais participara nas negociacións para a configuración da coalición na provincia de Ourense, pois non quixo acatalas. E evidentemente a legalidade vixente, e iso sabíamolo, establece que quen ten un acta de diputado
é súa. Por lo tanto, si un diputado renuncia ao seguinte persona da candidatura, non ten legalmente obriga de renunciar para que pase un terceiro. Moitas veces fais, incluso en candidaturas que son dun partido e non dunha coalición. Pero aí a cuestión é moralmente que o que prevalece ante unha persona que se atopa na situación, os acordos que se suscribiron ou a legalidade que lle dá ese dereito, exerce ese dereito contra os acordos ou non. A vista desa situación foi cando se acordou que había que buscar a maneira de resolver o problema, pero David tiña que incorporarse a fortiori a seu traballo de investigación en Dinamarca o 1 de novembro. E entón o que se acordou foi, mentras non se dá resolto esta situación, o mellor é que David renuncie simplemente, pase a dedicación a tempo parcial, compatibilice. A lei establece claramente que pode compatibilizar, non é a cuestión de distancias entre o centro de traballo e o Parlamento, é que a lei establece a compatibilidade. A consulta feita ao corpo de letrados deste Parlamento corroborou que era perfectamente legal eso, pero era claro para nós que moralmente e éticamente, dados os principios éticos que nos defendemos e procuramos practicar, esa situación sí que, polas circunstancias, precisamente de estar a 2.000 kilómetros, non era sostible para unha legislatura. Ese acordo que se tomou foi o que eu disciplinadamente expuxen na miña comparecencia do martes pasado. Nesa situación, visto que esta maneira de xestionar a cousa, coa avalancha de asedio que se produciu, facía imposible e estaba repercutindo na vida interna das nosas organizacións, máis que na cidadanía do común, porque eu acabo de estar na feira de francos de San Martiño dos Cabalos, chea de xente, como é habitual, saludaronme e acordaronme cantidade enorme, dúcias e dúcias de persoas. Non houve unha soa que nin siquera, que podía ser por empatía ou solidaridade, me preguntase: se señor Beiras, que pasa co escano de Ourense? Pero sí que de determinados círculos está, creou unha situación insostible. Seguramente ese era o propósito polo que se encadeou esa ofensiva. Como nós seguimos antepoñendo a ética, a legalidade, tomamos o acordo de que o que había que facer era que a David decidise xa se renunciaba a Copenhague ou renunciaba ao escano, e non manter por máis tempo a posición de interinidade, de compatibilidade, para ver se se resolvió o problema. E isto foi o que se fixo e é o que vos comunico. E nada máis. E moitas gracias. Non sei se hai alguna aclaración que irades requerirme. Porque eu son a única persona do grupo que son ao mesmo tempo portavoz de ANOVA e portavoz do grupo parlamentario. E ANOVA tomou unha decisión que non fixo pública, digo, o sábado, mentras non esa decisión do marco, que a decisión foi na situación que estamos, xa non pode continuar por máis tempo mantendo a compatibilidade de David, e ten que escoller xa si opta por renunciar ao seu traballo de investigación en Copenhague ou renunciar ao escano. Pero non se fixo pública, por as razóns que dixen. Había que darlle tempo de que el consultase coa militancia máis afectada que a militancia de Ourense. E había que dar tempo a que tamén se trasladase ao grupo parlamentar, porque a decisión de AGE era, oh, perdón, de ANOVA, era unha decisión que cumbía a ANOVA porque o diputado era membro de ANOVA. E, por tanto, había que explicar públicamente a posición de ANOVA, se non podía parecer que ANOVA non tiña nada que decir e non facía nada a respecto deste problema, cando estaba facendo todo o posible. Pero, por outra banda, tamén o grupo parlamentar tiña que decidir se asumía
e entón tamén tiña que facelo público. Coa precipitación dos feitos, o que ocorreu foi que se fixe unha convocatoria por parte do grupo parlamentar, cos tres membros que figuraban inicialmente na convocatoria. Eu onte estaba na cama enfermo, por eso non vine ao Parlamento, e só pola tarde souben que en vez de haber unha comparecencia miña que estaba previsto, era unha comparecencia do grupo, como é lógico, que tiña que haber unha comparecencia do grupo. E entón fun eu quen dixen, como eu son tamén o portavoz do grupo de AGE, comparezo eu, fago a rolda de prensa, na doble calidade de portavoz de ANOVA e de portavoz de AGE, e xa está. Esta é a razón da rectificación que se fixo técnica na convocatoria, coido que foi esta mañá. Como queda a situación no grupo cuantada de Carmen Iglesias? Será que... Non o sabemos aínda. Non o podemos saber. Non temos unha bola de cristal. Non sabemos cal vai ser a actitude de Carmen Iglesias no momento que se pasou. Perdona, estou contestando, se deixame despois repreguntas o que queiras. Eu non podo darte a resposta de que vai ocurrir coa situación de Carmen Iglesias, porque non depende, polo menos non depende só do grupo parlamentario, depende desa persona, como dependeu desa persona o desencadeamento deste problema. Non podo dar resposta a futuribles. ¿Tá? Pero en principio están dispostos a que se incorpore... En principio non sei a que estamos dispostos, porque eso ten que tratar o grupo parlamentar, e xa lle tivo abondo o grupo parlamentar con ter que tratar en unha urxencia a situación creada polo acoso mediático que me estou referindo. Pero vostedes terán solamente... En todo caso, ela vai entrar no Parlamento... Eso será ela. Ainda pode ocurrir que ela, en vista do que estamos exploñendo, da situación creada, do comportamento de David, decida cumprir os acordos da coalición en vez de xa ter o cedrito. Eu non o descarto. Eu creo na capacidade de rectificación dos seres humanos. É a miña pauta de conduta, sempre foi. E en dar votos de confianza. Por eso, tantas veces, en vez de recibir a recíproca, cando dou votos de confianza, recibo hostias. Pero estou disposto a asumirlas. Como asumo as miñas derrotas. Pero seguro que non dou por tanxado cal vai ser a decisión de Carmen. Con que nunca falei neste período, porque non era unha cuestión que me convise a mí. Personalmente. Diga. Non, digo que seguramente como grupo parlamentario sí que terán previsto algunha medida no caso de que ela non rectifique e insista en tomar posesión do seu escano. Pero non vou falar de futuribles. Nin vou decir que é o que está manexando como hipótesis o grupo parlamentar, porque sería unha deslealtade cos membros do grupo parlamentar. É que esa maneira en que se entende moitas veces a información. Aquí parece que, a veces, en vez de ser unha cuestión de informar, o que hai que ver si, que é o que está pensando que se vai a facer ou dar por sentado feitos que ainda non se produciron. A mí non me gusta facer eso, porque eso perxudica sistemáticamente as condicións normales para facer un proceso de reflexión, de análise e de solución dos problemas. Eu eso sempre o dixen na Facultad de Xornalismo. E na política sempre prediquei co exemplo. Por certo, en 1985, cando eu saín elexido único diputado do BNG no Parlamento de Galicia, eu era catedrático con dedicación exclusiva na Universidade de Santiago, tiña compatibilidade xurídica para seguir sendo catedrático en activo e ser diputado, pero tiña incompatibilidade económica para percibir retribución pola universidade e polo Parlamento. Eu plantexei daquela que o lógico sería que eu reducise a miña dedicación na universidade e, polo tanto, menos ingresos por docencia e, en cambio, recibise unha parte de retribución do Parlamento para manter o meu estatus de ingresos, dado que ia facer dous labores combinados, o político no Parlamento e o docente na universidade. O rector Pajares negouse.
Tempo despois, un vicerrector de profesorado díxome que, en cambio, eso que se me negaba a min e que se negaba a outros trazos como Emilio Pérez Touriño cando voltou para aquí, en cambio, estaba se facendo con cargos de libre designación da Xunta de Galicia, que eran profesores da universidade. Esa é a maneira en que se fai a legalidade. Dende ese momento, de ICA 2005, coa excepción de 3 anos entre o 1999 e 2002-2003, eu non quixen renunciar a exercer a profesión porque era a miña profesión. E non quixen caer na trampa de que, por razóns ideolóxico-políticas, se me quixese sacar da universidade. E apandei con traballar nas dúas funcións, e pódese preguntar, e nese período foi cando eu estiven de profesor, entre outras, na Facultade de Xornalismo, nas materias propias do Departamento de Estrutura Económica. Saben, os estudiantes, se cumprín ou non con a miña dedicación, escollo que os cidadáns saben si o cumprín ou non co meu labor político no Parlamento durante ese período de 1999. Pero claro, eu non estaba en Copenhague, evidentemente. E non había 2000 kilómetros. Pero si a Xunta de Galicia non comete esas barbarias que está cometendo e o ministro Ver non atacase aos investigadores como está facendo, mintindo respecto de calea político que acaba de ser desmentida e as súas palabras consideradas como basura, entón David Fernández Calviño podría perfectamente estar desempeñando a súa investigación na Universidade de Vigo, na Coruña, e compatibilizar con seguir sendo diputado como fixen eu durante 17 dos 20 anos que fui diputado. Está claro o problema? Por favor, teñome que ir. Sí. Me voy a preguntar, ¿cuándo se va a concretar a firma de la renuncia o escano? La firma de la renuncia o escano vais a hacer o procedimiento no Parlamento en que hay que dirigir un escrito a mesa diciendo que se renuncia e indicando con qué data se quiere hacer efectiva esa renuncia. Pero después ten que corroborarse personalmente eso ante a mesa. Dado que estamos no proceso de varios orzamentos que David Fernández Calviño leva preparado, todas as emendas que refiren a temática de medio ambiente, pero que non se pode prorrogar esta situación, entón farase para que sexa con efectos de 30 de novembro, porque a máis senón é todo un trambilique que podes imaginar, e polo tanto xa non poderá participar naturalmente na defensa das emendas da súa sección durante o proceso de comisión e pleno final, pero sí que en cambio disporá do tempo para facer a transición con persoas do grupo coas que traballen no coñecemento das emendas e polo tanto na súa defensa por outra persona. Sí, yo quería preguntarle, más allá de todo lo que te ha sucedido, a persona que se nega a cumplir los acuerdos, fue incluida en unas listas electorales por una coalición, no sé si compre pedir perdón a la ciudadanía que votó a esa coalición por incluir a esta persona en estas listas. Si entiendo la pregunta, eso significaría que primero de elaborar una lista de cualquier partido, cualquier coalición, tenía que hacer algo así como un proceso inquisitorial para saber si cree en Dios, si vai cumplir cos acordos, si vai respetar o código ético, etcétera, etcétera. Que queremos? Convertirnos en policías das personas ou podemos facer pensar que en principio quen se apunta ademais a unha lista dunha opción que non vai ter posibilidades de ter poder, de ter goberno, que só vai ter chollo en riba, problemas, dificultades, e estar pelexando, batendo contra un muro, como estamos batendo aquí, xa a partir da desconfianza. Non confío en ti, polo tanto, a ver si, pois se non confío en ti, non vas na lista. Si se exerce a confianza, si hai personas que ademais están nunha transitoria de combate social, en mesmo sindical, en defensa dos oprimidos, pois acabaríamos aplicando un sketch de Bertolt Brecht sobre gran medo e miseria do Tercero Reich, que convería reler.
Esta é a miña visión. E, por outra banda, é curioso, non? Podese pensar que incluso hai que pedirle perdón aos cidadáns, porque unha persona, membro de tal, e en cambio, non se desencadea unha ofensiva análoga, bueno, pois, por exemplo, contra un concello da capital de Galicia, onde do grupo gobernante, non sei se son xa 8 ou 9 concelleiros, incluído o alcalde, que están imputados, e iso non é que crease un problema de listas ou de secuencia de sustitución da lista, senón que están corrompidos, onde o cabeza de lista inicial foi alcalde e está condenado por un delito fiscal, e parece ser que o Partido Popular non sabía que ese señor, como se chame, que foi alcalde durante uns meses, era un delincuente fiscal, pero en cambio, si hai un problema con un comportamento anómalo dunha candidata de Alternativa de Galega Esquerda pola provincia de Ourense, que ademais non fai ningún acto de corrupción e que ademais o que fai é poñer o que sexa o seu interés personal por ser diputada, que está amparado pola lei, por riba dos acordos, é como delito de contratos e o Código Civil. Dáis-vos de conta ya que por que dixen ao principio, mencionei o da rapaza pianista que se dá concertos, que pode ser condenada a 7 anos de prisión por molestar unha veciña facendo tocando piano para estudiar. Moitas gracias. Unha cousa, por favor, unha pregunta. Como portavoz do grupo parlamentario, quererías a Carmen Iglesias no seu grupo parlamentario? Sí, o eso teño que decirlo, a miña opinión, respecto dentro do grupo parlamentario, por respecto ao grupo parlamentario, non me lo podo decir a vos antes que ao grupo.